Gracias, hasta luego. Pesa. Ah, no, es Miguel. Hala, tu refresco. Juntámonos hoxe aquí nesta farola de Lousai porque tentamos recordar que no ano 1820 nacía en Ferrol Concepción Arenal, unha muller que era unha auténtica feminista, unha muller que tuvo que facer a súa carreira na universidade trasvestida de home porque de aquelas as mulleres non podían ir ás universidades. Unha muller que despois se fixo penalista e foi visitadora de cárceles onde, de alguna maneira, encamiñou a idea clara de que as cárceles non están para vengarse das persoas que están ali internas, sino que están pagando unha condena por algún feito que hayan feito na súa vida. Pero sempre, sempre, a idea que esas personas son da sociedade e a sociedade teñen que volver e teñen que volver en condicións de ser un ciudadano, unha ciudadana capaz de vivir integrada na súa sociedade, no entorno familiar, no entorno escolar, no entorno laboral, no seu barrio. E polo tanto, hoxe recordando esa data, porque hoxe 31 de xaneiro, tamén porque o día 10 deste mes nacía un querido compañeiro, David Reboredo, que nos últimos días da súa vida peleou con moitas forzas para que melloraran as condicións nas cárceles galegas, na cárcel de Alhama e no Centro de Integración Social na Avenida de Madrid. E, polo tanto, vamos hoxe a pedir e a reivindicar con enerxía o que xa fixemos a principios deste ano que acaba de rematar, que nos diriximos ao Ministro do Interior para pedirlle que, de alguna maneira, intentara iniciar o proxecto da Avenida de Madrid, no cual se ampliarían as plazas en réximen semiaberto en 300. E por eso hoxe facemos aquí un pequeno sketch dramatizado onde vemos a un actor, a Xerome, que está enredado. Imos a ver si despois se desenreda e está na red. Estar na red quere decir estarse comunicando, estar presente na sociedade, non arrinconalo, non impedirlle que teña actividades propias de calquer ser humano. E polo tanto, ahora que xa dicen que pasou as crisis, que dicen que xa está avanzando a economía do país, pois ese proxecto que había fai tantos anos para ampliar o CIS de Vigo, e o decimos con moito sentimento, porque 300 plazas en réximen semiaberto na Avenida de Madrid traeríamos para aquí, para o seu entorno, as cidadáns e os cidadáns vigueses que estén na Lamba, que estén día tras día nun centro penitenciario pechado. Si veñen para aquí, podían facer múltiples actividades que lle permitiría levar unha vida ordenada, civilizada e capaz de axudarlle a transformar a realidade que estamos a vivir. E por eso hoxe estamos aquí o colectivo Socioeducativos Miguéns, a RSP de Vigo e tamén a Asociación Concepción Arenal. Con eles vamos a empezar, que van a ler un pequeno comunicado para reflexión de todas e todos os que estamos aquí presentes. Temos intención de volver a dirixirnos ao Ministro do Interior
e tamén o alcalde de Vigo e o presidente da Xunta de Galicia para que, aínda que non teñen competencias en institucións penitenciarias, aproben en un pleno que se desenvolva o importantísimo proxecto da Avenida de Madrid. Por lo tanto, esa é a nosa idea de estar hoxe aquí en este entorno. Boas tardes a todos e a todas. Vou empezar dándolles as grazas a Concepción por estar sempre cos máis febles, cos pobres, cos presos, coas mulleres. Grazas por abrir camiños, Concepción. Como moites xa sabedes, este ano pasado o director do cárcel de Alhama provinos a Asociación Concepción Arenal visitar aos presos como se estábamos visitando xa dende hai 14 anos. Entonces vou pasar a leeros o comunicado para saber, para que sepades como está a situación. A dirección do cárcel de Alhama restrinxe desde inicios do 2017 as visitas as integrantes da Asociación Concepción Arenal aos presos neste centro penitenciario. A inmensa maioría destas visitas eran a xente con pouca ou ninguna rede familiar ou social. En máis dunha ocasión foi a única visita recibida por algunha persoa en anos. O pasado 30 de novembro de 2017, o Goberno do Estado deu resposta a unha pregunta no Congreso dos Deputados sobre esta cuestión, alegando que se necesita que la actividad ofertada por la ONG se valore como positiva y útil para los internos por la Junta de Tratamiento. En cambio, la Junta de Tratamiento del Centro Penitenciario de Alhama no consideró que pudiese ser de utilidad la actividad que oferta a los internos esta ONG, ya que dicha actividad no proporcionaba ningún elemento de interés en la programación de las actividades de intervención y tratamiento diseñados a dicho centro penitenciario. E isto a pesar de levar xa este traballo 14 anos. Si poidesen opinar as persoas presas, a opinión sería ben diferente. É triste que lles queiran suprimir estas visitas amparándose no poder que lle otorga o regulamento de visitas ao director neste centro penitenciario e, polo tanto, violando un dereito fundamental das persoas presas. A posibilidade ou non de acceder a visitas do exterior afecta a función de reinserción que justifica legalmente a propia institución penitenciaria. A finalidade que ten unha visita é evidente se ollamos desde un punto de vista humano e de dereitos e non solamente administrativo. Consideramos que o centro penitenciario Alhama, na figura do seu director, está a exercer neste caso un control excesivo sobre a vida das persoas, sen que haxa razón de seguridade ni argumento xurídico que xustifique. A concepción do director sobre isto pode quedar máis clara coa frase que pronunciou el nunha xuntanza cos representantes de Concepción Arenal. Os presos non necesitan visitas, xa poden falar cos funcionarios. Dende a Asociación Concepción Arenal queremos aproveitar tamén esta ocasión para facer unha reflexión sobre a prisión permanente revisable estes días en debate entre os medios de comunicación. É certo que os recortes de dereitos como os das visitas, a escaseza de profesionais do ámbito psicosocial dentro das cadeas, a falta de coordinación destes co do exterior, mesmo a propia concepción
caída da poboación penitenciaria nos últimos anos, o Estado español é entre os europeos un dos que ten máis poboación nas cadeas en relación a súa tasa de criminalidade, que é bastante baixa. Tamén é dos que ten cadeas máis longas de media. A acumulación de penas fai, por exemplo, que xente sen delitos de sangue pase máis de 20 ou 30 anos na enterrada. Xa é suficiente. Maiores penas non reducen os delitos. En o caso da violencia contra as mulleres, o problema non é a falta de medidas punitivas, sino o machismo. O que é preciso é lutar contra o machismo en todas as súas manifestacións, tamén contra os machismos do sistema judicial ou dos orzamentos do Estado, e non falar de cadeas perpetuas. Non se fai unha sociedade mellor reducindo dereitos, senón lutando porque se respecten os de todas e todos, tamén os dos presos. Mirad, como acaba de decir Ana Isabel, está ben claro que sí se pode visitar aos presos de distintas organizacións sociais. O que non se admite é que as asociacións que vayan ali que fagan críticas ao sistema tal como funciona. E, polo tanto, cando dicen que non deixan entrar a determinadas organizacións, o que está claro que esta institución o que fai é unha selección. E todas aquelas persoas, organizacións que son críticas ca xestión ou ca forma de funcionamento, entonces son os que non deixan entrar, porque outras organizacións entran dentro e visitan os presos. Polo tanto, xa sabemos como funcionan estas cousas. Cada día o caciquismo, as prebendas a determinadas organizacións están aí. Si eres crítico, entón empezan a poñerte pegas. Pero bueno, iremos analizando estas cousas e vendo si somos capaces de mirar cada vez máis dentro das prisións e intentar traer hacia nós, hacia noso entorno, aos presos que están ali. Ahora, a compañera Olga vai a ler o manifesto dos colectivos. Hoxe, 31 de xaneiro, aniversario do nacemento de Concepción Arenal, queremos lembrar a importancia da loita polo benestar da poboación reclusa nas prisións. E, polo tanto, dúas reivindicacións nas que seguimos traballando e que pasamos a lembrarnos. Por unha banda, insistimos en dirixirnos ao Ministro de Interior para pedirlle que inicie as obras de ampliación do Centro de Inserción Social CIS de Vigo, de Institucións Penais da Avenida de Madrid. Lembramos que estaba prevista unha ampliación e unha reforma do Centro de Inserción Social que xa estaba licitada desde o Goberno de Zapatero en 10,5 millóns de euros, poñendo como data tope o 2014 para a súa execución. Manter paralizado este proxecto entorpece totalmente a consecución dun réxime de integración estable na que as condenas en réxime aberto ou semiaberto impúlsense como deben para a protección dos dereitos de reinserción dos internos e internas. Así mesmo, ao paralizar estas obras, descartáronse a posta en marcha de locais formativos, biblioteca, etc., ademais da atención de 150 cuartos dobres e a suma de 3 pabillóns máis. A reforma e a ampliación é absolutamente necesaria e prioritaria, e prácticamente triplicaría o operativo do centro, que o propio persoal recoñece como perigosamente precario. Dende as nosas organizacións, estando hoxe aquí presentes, a RSP, Concepción Arenal, os ninguéns e outros compañeiros e compañeiras de diferentes entidades sociopolíticas, apostamos porque a protección dos dereitos dos internos e internas fágase de maneira totalmente pública e, por tanto, pedimos a colaboración do Ministerio para poñer o proxecto en marcha canto antes. Tamén reivindicamos a importancia de que os internos e internas poidan cumplir condena en localizacións próximas á súa contorna familiar e social. Hai que poñer en valor o enorme avance que suporía obter estas 300 prazas en réxime semiaberto.
Igualmente, este mes inspiramos no desde Xaneiro, data de nacemento de David Reboredo. Exemplo na nosa cidade donde son era loita pola mellora da vida dos presos e presas, que reivindicou sen descanso un cambio que nos desexamos tamén, respecto ao artigo 368 do Código Penal, que sobrepenaliza o tráfico de sustancias por parte dos toxicómanos, sen ter en conta que os mesmos poidan estar rehabilitados e que, por tanto, seus actos considerados delitos contra a saúde pública fosen froito dunha situación de adicción previa. Consideramos que este artigo debe ser revisado, contemplado todos os casos e por iso dirixémonos ao novo ministro de Xustiza e tamén a Xuíces para a Democracia. Agradecer a David o seu traballo, a súa loita e comprometernos todas a continuar reivindicando o que tanto defendeu, pois é de Xustiza. Os presos e presas son os grandes esquecidos do sistema e pensamos que é prioritario lembrar as súas necesidades e normalizalas como que son. Son as nosas veciñas, irmás, parellas, pais, nais e compañeiras. Por último, lembrar o gran labor de Concepción Arenal, a chamada visitadora de cadeas, que aprendeu sobre tantas cuestións de maneira autodidacta e formouse tamén en dereito, asistindo a clases vestidas de home, xa que por entón a educación superior estaba vetada a muller. Tivo un traballo intelectual e humano incansable, moi dirixido ao benestar femenino e a rexeitar os canons que entón se lle impoñían polas súas raíces. Resultou un icono contestatario, antirrepresivo e feminista, pero sobre todo un exemplo de traballo valente e decidido. Terminamos, polo tanto, cunha frase súa: a dignidade é o respeto que unha persoa tense a sí mesma, e polo tanto, quen a ten non pode facer nada que o volte despreciable. Grazas a todos por traeros ata aquí esta petición de dignidade. Gracias, Olga. Mirade, acaba de chegar do xuez de libertad provisional unha carta onde dice que, tendo en conta que xa se inaugurou esas 300 plazas na Avenida de Madrid para cumprimentos de penas alternativos a extinción, que un dos presos que hoxe está aquí, que vai a salir e vai a poder saludar as súas veciñas, a seus veciños, a súa familia, vai a quedar xa en libertad durante estes 9 meses que lle quedarían por estar na cadea na Lapa. E, polo tanto, a partir de aquí, xa vai a estar no seu entorno familiar. A Xerome, que en este caso, este actor, ao sair, vamos a darlle un cariñoso aplauso. Este círculo vamos a xogar con esta persona que xa está na calle, está en liberdade. Por el tema de la fila. Non é o mismo estar enredado que estar en rede. Vamos a agarrar con todos a rede con Xerome. Veña, veña, libertade. Ese globo. Ahí arriba, ahí.
¡Ay, ay, ay! ¡Ay, cómo se hace mucho futbolista! Thank you.